e en especial o Talaso Atlántico, que nos brindou este marco incomparable para facer esta presentación. Gustaría presentar as persoas que me acompañan nesta mesa. Bueno, temos a Emilia Andrade, Dolores Rodríguez, Andrea Llis e Benito Guerreiro. Os 5 somos os componentes da cooperativa A Percebería, que é o que se presentamos. Falta Javier Cis, que é o chef do Talaso, que vai nos acompañar dentro do pouco. Fai un ano, cando nos comenzou a forxarse esta idea de crear unha cooperativa, xuntámonos 5 percebeiras e percebeiros, cada un con ideas propias e todos con idea común. Facer da extracción e a comercialización do percebe galego legal unha forma de vida. Contamos cun produto de excelente calidade. O percebe da nosa costa, aínda sin ter a zona que teñen outros percebes, poseen unhas características que o fan único. As ondas do Atlántico, que baten todo o ano as nosas rochas, alimentan estes crustáceos. Se isto lle unimos a auga dulce e os nutrientes que o río Miño nos agasajalla e a ausencia de industrias contaminantes que poden influir no desenrolo do percebe, fan que o sabor que adquire este sacie os paladares máis exixentes. Tendo principal un produto excelente, só nos faltaba un equipo humano capaz de extraer de maneira selectiva e profesional os millores exemplares para introducilos no mercado. Dentro do noso equipo temos percebeiras con 20 anos de experiencia e tamén contamos coa percebeira máis xoven de Galicia. Isto último, que podería parecer unha traba, é todo o contrario. A xuventude ven acompañada de novas ideas, enerxías e preparación. Condicións sin as cuales non poderíamos levar a cabo o noso proxecto. Completamos a cooperativa con profesionales especializados na organización de eventos, marketing e hostelería, características fundamentais se queremos dar a conocer os nosos produtos. Para poder desenrolar os nosos obxectivos, decidimos ademais formarnos, e durante o ano 2011 realizamos cursos como de guías turísticos ou de cooperativas, etc. Este pequeno grupo de socios que formamos a Percebería nos comprometemos diante vosa a traballar sin descanso para levar a cabo este proxecto. Proxecto que, sin a estimable axuda que nos brindásedes todos, concellos, institucións, formadores, publicistas, asesores, todos os presentes, non poderíamos desenrolar. Por iso, unha vez máis, quero daros as gracias e compartir con todos os nosos obxectivos. Dar a conocer a nosa costa e todos os nosos percebes. Gracias. Paso de palabra. Paso de palabra a Benito. Bueno, a todos os días, alcaldes, autoridades, responsables de diferentes institucións, os medios de comunicación, pois tamén darles as gracias por estar aquí. Hoxe, esta noite, intentando pensar que contar, pois decidín sintetizalo nun escrito, simplemente para non, porque senón empezaría a irme polas ramas, e entón prefiero telo, digamos que predeterminado. Pero cando os alcaldes contratan a un pregoneiro para festas, pois o pregoneiro cobra e lee o asunto, por lo tanto non hai problema porque o lea. Os pregoneiros, a diferencia dos pregoneiros, é que os pregoneiros pois van co mismo pregón aos mismos sitios, cambian cocido por pulpo, o nombre do alcalde e pa diante. Nace hoxe a Percebería. As percebeiras, os mariñeiros, non somos propietarios dos recursos que explotamos. Inda que digan que o mar non ten cancelas, non somos quen para ir a coller o que nos veña en gana. Ser profesional do mar debería de ser unha responsabilidade. No outro día, escoitando na televisión o vicepatrón maior da Cofradía da Restinga da Isla do Hierro, el dixo: nós non somos pescadores, somos violinistas. Eles pescan nunha reserva da biosfera, antes traballaban con redes, agora traballan con liñas e con formas que non impacten, e agora, claro, a naturaleza fixo o que lle fixo, que lle arrasou o medio, pero eles van a seguir a esperar a que se recupere para seguir intentando entrar no mar, intentando hacer o menos ruído posible. Hoxe presentamos a Percebería, a Sociedade Cooperativa Galega, e os socios que fundamos esta cooperativa sentímonos identificados cos pescadores da Restinga e defendemos a extracción dos percebes da forma menos invasiva posible, traballando en sintonía co medio, casi sin fer ruído carraspas.
que cando traballemos a única música que sone sea das olas do mar contra as rocas, porque non son mar sentímonos. Cando un traballo no mar, non se pode quitar a vista de riba. Os máis veteranos gritan, non lle des a espalda, non lle des a espalda. Pero tan importante como estar pendiente é tamén saber escoitalo. E, sobre todo, traballar en sintonía co medio, nunha relación de respeto mutuo. A noso mar gustanos, e o noso traballo tamén. O único que non nos gusta tanto é que nós non podemos vivir do noso traballo, porque non podemos vivir do noso traballo cos precios que temos. Que sean outros, que sea iso que se chamamos mercado, a lei da oferta da demanda, e outras leiras máis, as que lle poñan precio ao noso traballo. Quanto vale o medo que pasamos en riba das rocas? Quanto vale o frío? As molladuras, os golpes? Vai a vir o señor mercado a dicirnos a nós quanto vale todo iso? Non sabe o consumidor final a procedencia do produto que está consumindo? Ou se o que foi o mar recibiu un precio xusto polo seu traballo? E ele, como consumidor, que é o que quere? Cuantas preguntas, verdad? E se vas ao mar e tens que estar pendiente dele e ainda por riba lle estás dando voltas a cabeza e facéndote mil preguntas, pois te pode pasar o que me suele pasar a mí, que un día así outro tamén sempre me acaba pillando. Sei que non o fai por ferme daño, forma parte da miña particular relación con ele. Liámonos a falar e ao final pois acabamos liados físicamente ali a voltas, pero bueno, sin maldad ninguna, non? Pero volvamos ás preguntas. As posibles respostas a cada unha delas levanos a outras preguntas. Tiña que haber alguén que tuvera resposta. A principios do ano 2011, en que os percebeiros estaban mariscando, e un deles preguntou ao mar, e que yo preguntou literalmente, porque ese percebeiro estaba harto de mirar os pedazos de percebeiros que estaba collendo que non valeran nada. Ese percebeiro preguntoulle ao mar que podrían facer para valorizar o seu traballo, que aquele esforzo que estaban facendo tuvera unha recompensa. E o mar contestou, por suposto. O mar contesta sempre. E o mar dixo clasificar os percebes por rocas. Concho, nós nunca iremos nesa. O normal é que os percebes cheguen a lonxa, métrase todo, subástase, ponse cara de subastador ali, non se paga nada, e listo. A todos aquilo pareceu-nos algo innovador, pero realmente o mar naquele momento estábamos levando a esencia, a recuperar as tradicións e as historias do mar. Para un mariñeiro non hai mellor barco que o dele. Meu pai tiña unha gamela, chegou un momento que a gamela se calía a anacos e nós dicíamos, papá, que tens que cambiar de gamela, pero para ele, esa era a mellor gamela do mundo. Mandar aquela gamela ao desguace e comprar outra, para ele era unha traición. E coas rocas pasa o mismo. Cada mariñeiro ten a súa favorita. Esa que dá os mellores percebes, Sarrido, Ribel, ou os pequenos reconchos dunha roca que dá o que para eles son os mellores percebes do mundo. A resposta do mar foi clara, e no fondo, con esta contestación, viña a dicirnos que o máis sensato, se queríamos valorizar o noso traballo, era dar a conocer o noso. Porque a outra opción, al intentar vender os nosos percebes como os mellores percebes do mundo, bueno, primeiro, tiñamos que organizar un congreso para conseguir o título dos mellores percebes do mundo para os percebes da costa entre a desembocadura do Miño e as Orelludas. Porque son os mellores percebes do mundo. E imaginen ese congreso. Xuntamos os percebeiros da zona da Guarda, Rosal, Olla, e organizamos un debate con do Roncudo, Cangas e Bayona. Podíamos invitar a máis cofradías, pero para que? Non fai falta. O número de asistentes a ese congreso non iba a modificar o resultado dese debate, porque sentaríamos a debatir e chegaríamos á conclusión unánime de que todos os congresistas que os mellores percebes do mundo son... Susana, cuáles son os mellores percebes do mundo? Os nosos, sin lugar a dudas. Os nosos, é que non hai dúda, ou seja, é que os nosos son os mellores. Pero volvamos ao mar. Coa resposta que nos estaba dando, viña a dicirnos que nos olvidábamos de entrar en debates inútiles e de que quen era o mellor era que nos centráramos en dar a conocer o noso. Básico. É dicir, isto que temos, vamos a dar a conocer. Que o cliente final pudera saber de que roca procede o produto que está consumindo. Darlle algo máis que percebes. Algo que despertara a súa curiosidade. Dicirlle o nombre da roca, porque se chama así, donde está, que cando coma os nosos percebes, que sea algo máis que unha experiencia gastronómica. Pois a percebería vamos a utilizar o percebe como fío conductor dunha experiencia única e irrepetible. Irrepetible non, teñen que repetir. Se non repiten, non funciona isto. Porque os que veñan a facernos unha visita levarán un recordo da súa estancia con nós, visitarán as rocas,
Viranos traballar, disfrutarán do día, sacarán unha foto ali en Saleido, colgarán no Facebook para 3.246 amigos, e claro, todo o mundo por dentro largo, estamos aquí en Saleido, non? E claro, nós cando teñamos percebes desa roca, vamos a mandar un correo ou avisarlles polo Facebook e dicirlles que aqueles percebes que miraron o gran pasado na roca, que visitaron, xa creceron e xa lles apetece, se lles apetece, que os enviamos a casa. E claro que van a querer, porque eses percebes, cando cheguen a súa casa e abran a caixa, vais a hacer recordar esa estancia que tuveran no Rosal, na Guardia ou nas Rocas. E van a disfrutarlo, e van a compartirlo. E os que viñeron recordan, e os que non viñeron, de entre largos se van a querer vir. E entón utilizamos o percebe como fío conductor para ir e vir. A percebería non é un sistema de traballo convencional, non é ir ao mar a coller percebes e vendelos ao mellor postor. A percebería é algo máis. Quixera terminar citando o recentemente fallecido Isaac Díaz Pardo, cando falaba do seu ben querido Sargadelos. Ele dicía que Sargadelos, sin a parte cultural, non ten sentido. A percebería, sin as rocas e os seus diferentes sabores de roca, sin as visitas guiadas, sin a parte cultural, sin aproveitar todas as sinerxias que xenera este entorno a nosa costa, sin todo iso, a percebería non ten sentido. Non ten sentido o que estamos facendo con este recurso. Non ten sentido. Hai que modificar. Temos que buscar formas innovadoras de facer as cousas. E que ao final non son tan innovadoras, porque estamos facendo é volvendo á tradición, a valorar o que temos aquí. E para terminar, quixera citar a un dos grandes filósofos dos nosos tempos, George Clooney. O error nesta vida é non intentarlo. E nós nin naide pode saber neste momento se os que estamos aquí vamos a triunfar, entre comillas, porque o triunfar é algo moi relativo, pero que sí temos claro que para nós o máis importante é que estamos intentando cambiar as cousas. E niso nos vamos a deixar a piel. Nada, pues dar as gracias por acompañarnos na presentación, e quixera darlle paso a Javier Finz, que é o chef do restaurante Talaso Atlántico e o responsable do menú que vamos a degustar agora e da xornada gastronómica que se van a organizar aquí a partir do día 21 deste mes. Moitas gracias. Señor Talaso, yo no traigo ningún discurso preparado ni nada. Os hablaré un poquito del menú. Estamos todos acostumbrados a ver el percebe cocido, con orell, que para mí es la mejor forma de comerlo. El percebe nació para ser comido así, con una copita de albariño. Y nada, el menú es darle una vuelta más. Pues lo veremos en percebe en vinagreta, lo veremos en croquetas, lo veremos en otros formatos que también se puede hacer. Y nada, el percebe la verdad es que es bastante... para mí es el marisco con más personalidad. O sea, comerse un percebe es comerse un trocito del mar que vemos ahí abajo. Y nada, es complicado, ¿no? Verlo en otro sitio que no sea percebe cocido con el aroma laurel. Pero bueno, intentaremos que os guste el menú. Y poco más, si tenéis alguna pregunta, después lo veremos. El menú está muy bien, pero primero...